Congalsa desenvolverá o seu proxecto de fábrica intelixente en colaboración co Centro Tecnolóxico de Telecomunicacións de Galicia, o abeiro dunha convocatoria subvencionada pola Xunta e cofinanciada con fondos FEDER. O orzamento total que suporá a posta en marcha deste plan ascende a 4,8 millóns de euros ata o 2022, dos que a Xunta subvencionará 1,6 millóns. Baixo o título Congalsa 4.0, a empresa pobrense implantará medidas de transformación digital no modelo de industria conectada, reorientando a organización cara a un modelo de fábrica intelixente que permite unha resposta máis áxil ás necesidades de cambio do sector. O novo modelo máis flexible e automatizado facilitará a interconexión de todos os procesos, incrementará a axilidade na obtención e análise de datos e incidirá tamén nunha maior ciberseguridade minimizando os riscos. Todo co obxectivo de mellorar a competitividade anticipándose mesmo ás demandas do mercado.